Sí, efectivamente, ¿no? Primeiro, ganamos un partido que era importante para o equipo, para os xogadores, para a afición tamén. Gracias á afición, porque estuvo inconmensurable durante todo o partido. Independientemente de como xogara o equipo, xogara ben, xogara mal, fallara ou non fallara, estuveron de 10. Estamos contentos por haber gañado, pero bueno, sin embargo tamén, se sigues lendo un pouco, pues eu creo que gañamos un partido que realmente non merecimos gañar. No, bueno, creo que en primer lugar o equipo chegou mal, é dicir, a responsabilidade é miña grande porque o equipo chegou, só tes que observar o segundo tempo que non parecíamos nós, o equipo chegou cansado, demasiado fatigado en comparación co Alcorcón. O Alcorcón nos últimos momentos en que parecía que realmente nos pasaron por encima, non estábamos en condicións de disputar o partido, porque estábamos mal. Posiblemente a semana foi demasiado dura e demasiado traballo e o equipo non xogou ben. Iso hai que recoñecer. A partir de aí, pues bueno, nós tampouco tivemos a capacidade, digamos, se de algo presumíamos, pues hoxe xa non temos que presumir de nada, porque tiñamos solvencia defensiva e hoxe, pues, no segundo tempo, pues tampouco a tivemos, non? Considero que o 4-4-2 no primeiro tempo houve certos momentos en que sí funcionaba, pero ben, sí que funcionou con certa, eu creo que nos sentíamos cómodos, era un sistema que se adaptaba perfectamente a xogar contra o Alcorcón, pero bueno, a realidade é que o equipo non estou nada ben e, bueno, para sacar conclusións un pouco, non? Estou contento, moi contento, porque o equipo necesitaba, ¿no? Porque hai demasiada tensión e a veces é difícil explicar algúns feitos futbolísticos, pero bueno, eu entendo que a tensión que sente o equipo, a presión ante a súa afición, gran afición, pues que quizá non nos faga rendir como é cada un dos nosos futbolistas, ¿no? Que a realidade hoxe estuvemos un pouco baixos en xeral, ¿no? Cuando hablas de tensión, ¿te refieres a tensión dentro del equipo en aspectos futbolísticos? Sí, por ganar na casa. ¿O influye todo lo que se habla durante la semana de cuestiones institucionales No, en en el absoluto. rendimiento del equipo? No, en absoluto. Nada. Nego absolutamente ese problema. O problema do equipo é futbolístico, é técnico-táctico, é físico, é o que pasa, non? Entón, o que si recoñezo é que, bueno, eu creo que este partido gañado ante a afición que nos vai dar un pouco de tranquilidade, de comodidade e de confianza, non? Pero estamos un pouco faltos desto, non? Porque eu tampouco penso que a nivel técnico pues sexamos tan malos como algunha vez parece, non? El tema físico lo achacas a un tema cultural que Sí, la semana, de planificación de semana, sí. no más allá, ¿no? No, en absoluto. O equipo amosou hasta ahora que o equipo estaba ben, pero quizá en esta semana os futbolistas non chegaron ben ao partido e é unha responsabilidade evidentemente do entrenador e así asumo, non? Explica un pouco o feito de que o Alcorcón parecían avellos no segundo tempo, non? El 4-4-2 que pudimos ver hoy es un sistema que también se podrá ver en el partido fuera de casa la próxima semana. Sí, bueno, realmente non escollo un sistema para según que partido. Quero dicir, se utilizo hoxe porque vía a posibilidade, bueno, que podría encaixar en este momento debido á situación de como teño os xogadores, non? Como están os xogadores, non? Eu sempre procuro poñer os millores, o que máis poden rendir, etcétera, non? Bueno, fixono en este sentido, pero bueno, gustaronme durante 15-20 minutos, pero evidentemente a mí non me gusta que o meu equipo non teña control, non? A mí gustame dominar os partidos, pero sin perder o control, quero decir, oye, golpeo eu, pero o equipo rival non me toca as narices, non? En este sentido, non vin hoxe, notei certa falta de control. É dicir, éramos bons a nivel defensivo, os nosos números defensivos, os nosos números de chegadas éramos bons, e no partido de hoxe, pois eu creo que son os peores números de todos os partidos que levamos. Pero quizá puede ser por falta de desarrollo de ese 4-4-2, de que le falta al equipo acoplarse, o porque es un sistema que quizá no se adapta a las características de los jugadores. Se o puxo un entrenador é que se adapta, tenho por seguro. Quero decir, porque entón teño que explicar, Juancar pode ser un 8 perfectamente, Curi pode ser un 10 perfecto, Juan Domínguez pode ser unha media punta salindo desde atrás porque non se vai a adaptar. Eu creo que sí, creo que é a posición exacta para Curi, a posición exacta para Juancar,
E Juan Domínguez sigue de medio centro con saída, ¿no? É dicir, unha cousa é defender, defendíamos 4-4-2 en línea, atacábamos e intentábamos atacar en rombo, ¿no? Eu creo que se adapta perfectamente, tendo xente, evidentemente, con os laterais que teñen unha salida fácil, como demostraron no primeiro tempo, nos primeiros minutos, ¿no? Eu creo que sí creamos peligro e sí que se adapta. Podría ser, evidentemente, falta de desarrollo, falta de traballo, evidentemente, porque xo fixemos en algún adestramento, pero non en profundidade como fixen esta semana, ¿no? Eso é verdade. Como? Os laterais teñen saída rápida, pero se casaron de ganar as costas a Lauri. Por aí chegaba todo peligroso toda a primeira metade de... Bueno, é dicir, cando ti atacas cos teus laterais e intentas darlle profundidade ao equipo cos teus laterais, evidentemente é normal que de vez en cando tamén te collan, non é... Dicir, foron, evidentemente, en ese sentido, no seu traballo ofensivo, sí, estou contento co que fixeron hoxe. As cousas poden sair mellor ou peor, pero o importante é a intención. Eu valoro as intencións, non as execucións. Por tanto, eu estou contento co seu traballo, aínda que a nivel técnico se poden discutir. Primeiro, as contradicións do fútbol. Sí. Cando xogan ben, se xoga ben, cando xoga mal, o mal, o regular, como acaba de dicir ahora, se gañou. O importante dicía son que unha rueda de prensa que hai que gañar. Sí, o máis importante, claro. Bueno, pero está claro que tamén hai que aprender. E, bueno, estou aprendendo tamén, porque tamén dixen aquí que non sabía exactamente onde estábamos con respecto aos demais, sabes? Eso é, os equipos vanche poñendo no teu sitio, sabes? É dicir, por tanto, eu recoñezo que vai a ser complicado, vai a ser difícil, enormemente difícil. Eso é evidente. Temos que mellorar moito. Eso é a lección que hai que sacar. Temos que mellorar moito, traballar mellor, traballar máis e con máis inteligencia. Ten que mellorar o adestrador, teñen que mellorar os xogadores a nivel individual, e evidentemente tamén ten que mellorar o equipo a nivel colectivo. Temos que ser máis difíciles, máis complicados e atacar mellor.